O Noia Harfest xa ten pechado o cartel da súa 13ª edición. O festival, que se celebrará entre o 29 de xullo e o 1 de agosto, reunirá en Noia algunhas das figuras máis destacadas da arpa internacional e ofrecerá 10 concertos gratuitos. O Festival Internacional de Arpa Vila de Noia celebrarase do 29 de xullo ao 1 de agosto e volve a apostar pola innovación e a diversidade musical nunha edición que combinará música clásica, antiga, jazz, electrónica e canción de autor. A Vila de Noia convértese cada verán nun punto de encontro imprescindible para os amantes da música coa celebración de Noia Harfest. É un evento que sitúa a arpa no centro da programación cultural galega e que destaca polo seu carácter internacional. Durante varios días, espazos emblemáticos de Noia, como o Teatro Coliseo, o claustro de San Francisco, a Igrexa de Santa María Nova, a Praza do Tapal, acollen concertos, encontros de alumnado, foliadas e actuacións de artistas chegados de diferentes países, convertendo a música nun auténtico ponte de contraculturas. O Festival Noia Harfest hoxe en día é o festival máis importante deste instrumento en España e na Península Ibérica. Estamos moi contentos de que isto funciona así porque o Concello de Noia decidiu apoialo, porque a Xunta de Galicia decidiu apoialo e porque o público noiés e visitante enche día tras día os concertos, os variadísimos concertos que ofrece o festival. A apertura correrá a cargo da Real Filarmonía de Galicia, que estreará a nivel mundial a obra Alén do Azul, do compositor coruñés Teo Montero Rei, gañadora do Premio Portus Apostoli 2025. Desenvolverase entre o 29 de xullo e o 1 de agosto, e comenzaremos o mércores 29 coa Real Filarmonía e a entrega do Premio Portus Apostoli para Teo Montero Rei, que é a súa obra Alén do Azul, coa colaboración da Real Filarmonía, e un concerto para empezar o festival maravilloso, por todo o alto. Entre as novidades deste ano destaca a incorporación do estadounidense Park Stickney, unha referencia mundial de arpa contemporánea e pioneiro no uso da arpa electroacústica. Actuará o 31 de xullo acompañado polo seu trío internacional. Un orgullo para Galicia, para Noia e para a súa contorna, pois poder albergar un festival destas características na súa 13ª edición xa, e para nós, pois, bueno, é unha obriga apoialo, porque realmente o que se pasa por aquí durante estes días é o millorciño da interpretación da arpa, e, desde logo, pois, bueno, dentro deses concertos do Xacobeo, que son 185, foron o ano pasado, este ano esperamos repetir prácticamente a mesma cantidade e con unha afluencia de máis de 1,5 millón de persoas, pois, bueno, a mellor aquí a afluencia sí que é máis modesta, pero, desde logo, estamos ante un dos festivais máis importantes do seu xénero, pois, probablemente de Europa, non? O festival contará tamén coa presenza de artistas de prestixio, como Maeve Gilchrist, Siobhan Armstrong ou Sona Jobartek, encargada de pechar o evento. Outra estrella que non podía faltar, que é Siobhan Armstrong, que tocará ademais na Igrexa de Santa María Nova, que é outro luxo, porque ese son con ese tipo de arpa, que é unha arpa de metal, ela é unha mestra deste tipo de arpa histórica gaélica, o cal é algo tamén único, e con ese son da Igrexa de Santa María, eso vai ser único tamén. Ademais, o Noia Harfest manterá a súa aposta polo talento emerxente coa celebración do 5º encontro de escolas e alumnado de arpa de Galicia, no que participarán máis de 20 estudantes procedentes de distintos centros do país. Vamos traer de 26 alumnos e alumnas das escolas que incluen este instrumento na súa plantilla. Teremos un concerto que constará das pezas que cada escola traballou ao longo do curso. Finalizará este concerto cunha obra preparada para a ocasión da arpista Maeve Gilchrist, que é unha das artistas invitadas, terá un concerto dentro do marco do Noia Harfest. Terán o luxo particular de traballar con ela.
Durante 4 días, teatros, igrexas e espazos históricos de Noia converteránse no escenario dun festival único no noroeste peninsular, consolidado xa como unha das grandes citas internacionais arredor da arpa.